Ola, Pantareas, hoxe quero compartir unha moción que levamos no último pleno. Un tema crucial, a saúde mental e a prevención do suicidio. Cada 40 segundos suicídase unha persoa no mundo. En 2022 rexistráronse 4.227 suicidios en España. En Galicia o índice é preocupante, con 12,38 suicidios por cada 100.000 habitantes. A prevención do suicidio debe ser unha prioridade na xenda da saúde mental, implementando medidas nos ámbitos educativos e sociais. Segundo un estudo da USC en 2022, un 17,8% dos adolescentes presenta síntomas de depresión graves ou moderados e o 12,7% teñen ideas suicidas recorrentes. Ademais, evidencia que a taxa de depresión e ideación suicidia é de 3 a 4 veces maior nas mozas que nos mozos. Dende PEC consideramos fundamental ter en conta os suicidios en persoas menores de 30 anos, pois o informe sobre a evolución do suicidio en España na poboación infanto-xuvenil mostra como o suicidio é a primeira causa de morte absoluta, por diante dos accidentes de tráfico e os tumores. Denunciamos que o sistema capitalista obriga a mocidade a ter unha vida precaria en todos os ámbitos, afectando a súa saúde gravemente. As nosas propostas estructúranse en políticas transversais agrupadas en 3 grandes bloques: emancipación, emprego e vivenda, educación, cultura, ocio e participación, saúde mental e ben vivir. Por todo isto, PEC propón ao Goberno visibilizar o número 024 para a liña de atención á conducta suicida, fomentar a creación dunha asociación de afectados polo suicidio, instar a Xunta de Galicia a reforzar a atención primaria como eixo de atención, mellorar os recursos na Unidade de Saúde Mental de Ponteareas e dotar de recursos as escolas para previr as ideacións suicidas. Esta moción foi aprobada por todas as formacións políticas. Non obstante, é bastante rechamante a intervención da nosa concelleira de Saúde Raquel Plana, quen amosou o seu descoñecemento de como os centros educativos non poden abordar esta problemática cos seus protocolos ineficaces, cargando aínda máis aos equipos educativos, entre outros.